Xa non teño medo é un poema do libro Eu conto, ti cantas. Editado por Edicións Xerais na colección Merlín no 2005. Eu durmo na almofada porque son malo, porque esperto de noite e porque falo. Un forte aplauso para os nosos compañeros e compañeiras de segundo. Non, espera. Xa non teño medo, de María Victoria Moreno. Eu durmo na almofada porque son malo e porque falo máis. Mamá dixo que podía chamala de ser preciso. Aunque os primeiros días pasei ben medo coas sombras, co ruido e co silencio, souben axiña que a noite é unha festa moi divertida. Cando a nai mata as luces, nace un silencio que é redondo e escuro, mais non dá medo, cómpre ofrecerse que as faíscas e as voces logo aparecen. O reloxo da sala oese ao lonxe e eu agardo entre as sabas que cante as 12 para que saian os diabriños que viven na miña casa. No armario máis pequeno teño tres gatos, un calceño de seda e 10 lagartos. Dormen de día e polas noites traman mil ousadías. Hai unha chorumiña considerada que só brilla na roupa vellega gastada, rillando a roda, despois bica o face coas alas dobre. A noite vai subindo, medran as sombras, gabean polo aire figuras tolas. Mais sai a lúa e florecen os sosegos na terra escura. O ceo nese instante faise pequeno, mais colle en cada estrela un mundo enteiro. Son mundos grandes, habitados por xentes altas e amables. Queridos homes altos, desexo vervos, baixad ata a bufarda onde eu espero. Se non baixades, mandade co vento unha mensaxe. Unha brisa de alas brisa no faio e recibo unha mensaxe con desencano. A tenda de terra e a vida e a vida que palpita na natureza. Se un borracho perdido chora e tropeza, un farol moi sensible baixa a cabeza e dálle un bico de luz porque lle duele velo aflixido. Os farois son amigos dos varredores, que son tipos moi ledos e faladores. Recollen lixo e deixan ao seu paso todo moi limpo. Un sol escitilante, baixo e pequeno, emite a luz dun día, curto e amarelo, e a ambulancia que acode como un raio, sempre que a chama. Tamén pasan bombeiros e policías, xente nobre e valente que por nós mira. Eles non dormen para que nós folguemos durante a noite. Eu, cando sexa grande, serei bombeiro, acaso policía ou quizaís médico. Son bos oficios, vai, gáñase o pan velando polos veciños.